Filmmaker 12FR de A Coruña es un punto de encuentro donde o que se pretende que el profesorado, a través de formación en grupos de trabajo y en seminarios, pueda atoparse y pueda explorar o que son los recursos, las múltiples herramientas que en él se atopa. Interaccionando entre ellos, pues puedan acabar, digamos, una producción que va a siempre rentabilizar no que o centro educativo. Asemade tamén o podemos considerar un espacio importante, significativo, onde profesorado dos diferentes niveles educativos, tanto universitarios, non universitarios, incluso persoas non do ámbito educativo, pero con intereses comuns dentro do que é unha filosofía maker, podan achegar os diferentes intereses e busquen o que a formación e a consecución, pensando nos espacios de aprendizaxe dos centros, a hora de conformar unidades didácticas, a hora de elaborar produtos que podan ter unha perfecta adecuación ao que son o alumnado dos diferentes niveles educativos que traballamos. Aula Nova é un espacio de aprendizaxe innovador que consta de diferentes zonas. En cada unha destas zonas se desenvolven actividades determinadas. Temos unha zona de comunicación, unha zona de colaboración, unha zona de creación. Na zona de creación, por exemplo, se desenvolve o deseño visual, unha zona de prototipado e, por último, unha zona de deseño. Nestas dos últimas zonas conseguimos crear pequenos objetos coa tecnoloxía disponible para poderlos desenvolver. Dende o CAFI creouse unha nova liña formativa especialmente deseñada para estes espazos. Dende que apareceu a Aula Nova estáse ofertando formación relativa á impresión 3D, robótica, drónica didáctica. Hoxe gustaríanos ensinarvos o noso espazo Maker. Nel podemos atopar multitude de recursos e ferramentas para o desenvolvemento das habilidades STEM, que son esenciais no mundo globalizado e cada vez máis tecnolóxico no que vivimos. Non nos cabe a menor dúbida de que a imaxinación do alumnado se potencia e materializa cando ven que algo foi creado por eles mesmos. Por esta razón, durante os últimos anos, no Centro de Formación e Recursos de Ferrol desenvolvemos multitude de actividades para promover a robótica e a súa aplicación nas aulas dende as primeiras etapas educativas. Todo isto compartímolo no marco dos nosos proxectos Erasmus Plus con docentes de ata 15 países europeos. Actualmente estamos centrados en tecnoloxías pioneiras e vanguardistas tales como a realidade virtual e a realidade aumentada, así como no campo da intelixencia artificial. Agora xa temos Espazo Maker, onde contamos xa con un grupo de alumnado que está a traballar nel, e seguimos cos proxectos nos que estábamos. Por un lado, seguimos cos proxectos fotográficos, e tamén seguimos cos materiais textil
intentando introducir y potenciar a industria textil no instituto. Ademais, empezamos a elaborar unha revista que se chama Ombú Digital, na que tamén temos colaboración, por suposto, de todo dun grupo de alumnado que son o clube de rapazas emprendedoras. Pero tamén modernizamos o espazo de fotografía analóxica e continuamos a traballar no revelado fotográfico, así como na experimentación con tipos de revelado que traballan moitos alumnados e na creación dun espazo con iluminación axeitada para os nosos proxectos. Boas, benvidos á nosa pequena pero completa aula maker aquí no CFR de Lugo. Vou vola presentar brevemente con todos vos os dous equipos de edición multimedia. Pasamos á mesa de traballo por proxectos. Vou vos mostrar un dos últimos que realizamos, que é unha guitarra Fender. Despois ali están todos os equipos de robótica, que varios deles están a préstamo para os centros de mestres da provincia de Lugo, así que xa sabedes, podes acudir a nós e queredes probalos. Detrás daquela porta estarían objetos como os diferentes cromas ou equipos de sons, temos varias opcións ali. E, por último, o espazo de impresión 3D, con dúas impresoras, unha Volar e unha León 3D, que, como podedes apreciar agora mesmo, se atopa a pleno rendemento, rematando unha figuriña matemática. O espazo Maker do CFR de Pontevedra foi concebido como un lugar de encontro e desenvolvemento de proxectos STEAM para o profesorado, facilitando tanto o lugar como os medios necesarios para o traballo colaborativo. Conta con un completo equipamento co obxectivo de ofrecer aos docentes do noso ámbito a posibilidade de ter un primeiro contacto cos medios tecnolóxicos para que poidan testear os recursos disponibles e tamén elaborar os materiais necesarios para implementar proxectos STEAM nas súas aulas. No curso da 19-20 iniciáronse no noso espazo Maker dous grupos de traballo, un de primaria e outro de secundaria, da área de tecnoloxía. No presente curso, dadas as actuais circunstancias, colaboramos con varios centros. Somos Sonia e Cova e queremos vos presentar a nosa Cova Maker, que é o espazo maker do Instituto IES Eduardo Condal de Ponteceso. Este ano centramos o noso traballo en dúas líneas de actuación. O primeiro foi o Canvas, que fixeron os alumnos do primeiro e segundo bacharelato, e o segundo foi un traballo con sete estilos gracias a Paola Guerreras, que fixemos cos profesores. E este traballo é na línea de traballo que sentamos o ano próximo. E pechamos este roteiro por os espazos educativos Maker galegos dende a zona máis argalleira de Aula Nova. Este ano dende Aula Nova tivemos un obxectivo fundamental, é achegar Aula Nova a todos os docentes. E como fixemos?
pois desenvolvimos unha oferta formativa de xeito completamente online, de duración moito máis curta, e acompañamos varias destas actividades formativas cuns kits de traballo para que o docente, por a quen de seguir ese curso dende a súa casa, de xeito seguro e sen desplazamentos. Yeah.